Benvidos a Pontevedra. A capital das Rías Baixas recuperou a normalidade nun dos seus grandes eventos deportivos o pasado 16 de outubro. Despois de 2 anos marcado pola pandemia, o Gran Fondo CaixaBank celebrou sen ningunha restricción a súa edición número 40. Unha clásica con mayúsculas, organizada pola Sociedade Gimnástica de Pontevedra e que neste 2022 tamén exerceu de Campeonato de Galicia de medio maratón. Máis de 1000 participantes inscribíronse e no pabillón universitario recibiron o seu dorsal acompañado da camiseta conmemorativa deste gran fondo. Os atletas adultos podían escoller entre dúas distancias, a do medio maratón e a do 10K. Ademais, este ano había unha novidade. Por primeira vez se celebraron carreiras infantís, unha cita para todas as idades, unha proba histórica que non deixa de renovarse. Na pista de atletismo do Centro Galego de Tecnificación Deportiva, as cativas e os cativos preparábanse para a súa estrea no Gran Fondo CaixaBank. Sorrisos, malia que o día non acompañou. A rapazada pouco lle importou o mal tempo. Para moitos era a primeira vez que se colocaban un dorsal e experimentaban esa sensación de situarse nunha liña de saída. Comezo fulgurante e con caras de ledicia. Algúns optaron por correr acompañados, unha actividade familiar e lúdica para ir facendo canteira dende os primeiros pasos. Nun escenario no que teñen competido deportistas históricos, as campeoas e os campións do futuro deron o todo. Con importante presenza das categorías de base do club anfitrión, a iniciativa resultou un éxito. Para confirmalo, só hai que fixarse nos seus protagonistas, o felices que chegaban aos metros finais. Medallas máis que merecidas para todas e todos. Seguimos coa canteira neste debut das probas infantís na gran festa do atletismo de Pontevedra. Dende a Ponte dos Tirantes ianse lanzar a carreira rapazas e rapaces ata a categoría sub-16. Con esta enerxía tomaban as rúas ao carón do río Lérez. A distancia a percorrer era de 750 metros. Non houbo ningún tipo de táctica nin de estrategia. O que tocaba era correr a fume de carozo ata cruzar a meta. O seu bautizo no Gran Fondo CaixaBank leváronse un recordo entregado pola Brilat de Pontevedra, que un ano máis colaborou coa organización. Regresamos á liña de saída, onde máis de 330 atletas agardaban o inicio do 10K. Alejandro Fernández, un dos favoritos na terceira edición da proba dos 10.000 metros, e nas mulleres centraban as olladas entre outras Vicky Losada e Cora Saburido. Os participantes nesta proba ian percorrer o mesmo circuito que no medio maratón, pero dando unha única volta. Así arrancaba a primeira carreira para adultos do día. Fantástico rexistro de participación para poñer a proba o estado de forma nun trazado bastante rápido. Respecto a chuvia e o vento, foi o único factor externo que se fixo notar ao carón do río Lérez. Ourensán Alejandro Fernández seleccionaba o grupo de cabeza. Begoña Domínguez e Vicky Losada marchaban a par a fronte da competición feminina xunto a Lucía Peón. Máis rápido en alcanzar a meta e a facelo cun tempo de 32 minutos e 11 segundos. Victoria de Roy Estevez, seguido por Rubén Diz. O podio completou no Manuel Marchena, cuarto fixo Daniel Gómez e quinto Alejandro Fernández. Triunfo feminino para Begoña Domínguez, cus metros de vantaxe respecto a Vicky Losada. A outra praza no caixón non a deixou escapar Cora Saburido. A resolución do 10K deixou paso a proba estrela do Gran Fondo CaixaBank, 27ª ocasión que este evento contou cun medio maratón. Distancia homologada de 21 km e 97 metros, con Reyes Estevez como padriño. Un dos mellores atletas españois de todos os tempos, compartiu experiencia con outros 571 amantes do running. Parecía chuvia en Pontevedra, coincidindo con esta espectacular posta en marcha na Ponte dos Tirantes. De todo este inmenso pelotón, 165 atletas só se apuntaron no Campeonato de Galicia e non na proba popular. Os títulos autonómicos eran outro aliciente en xogo. O medio maratón da capital do Lérez despregábase polas rúas da cidade. Cada participante representa un reto, xa sexa a marca, conseguir rematar e un reducido grupo e o que loita pola vitoria. Hai incluso quen se atreve a facelo cunha vestimenta do máis particular. Por diante, na selección dos elixidos, encargábase de lanzar o primeiro ataque Jesse Corro. Ritmo moi forte o atleta venezolano, mentres cada un dos participantes buscaba a zancada que mellor se adaptaba á súa condición física.
Tras de corro Manuel Hurtado co dorsal 1. Animación musical, as rúas de Pontevedra, para que a festa fora completa. Aparecía en cabeza José Canda, seguido de Anxo Castro. Ida volta, situamos a proba femenina con Beatriz Fernández, corredora que coñece como poucas este percorrido. A morracense marchaba a primeira e a segunda posición ocupaba Marta Prieto. A do Club AD Maratón madrileño resgardábase do vento rodeada de homes. Tiña moi clara a súa estrategia esta atleta de categoría absoluta. Estaba tendo tan boas sensacións que incluso se permitía sorrir a cámara. Marta Prieto iríase achegando a Beatriz Fernández co paso 2 kilómetros, co dorsal número 13, Patricia Varela, a de Vila de Cruces, que optaba por ir en solitario e estaba confirmando a súa candidatura ao podio. Quizámonos con Beatriz Fernández, acompañada pola bicicleta, que marca quen vai primeira, o que tamén servía de referencia para a súa perseguidora Marta Prieto. A unidade mantiñase entre os primeiros homes. Unha decena de atletas integraban o grupo no que José Canda cedía o mando a Anxo Castro. O vencedor no 2019 asumía a cabeza e tensaba a corda, seguido por Fernando Rial, Manuel Hurtado e Reyes Estevez. Habituallamento líquido con ritmo, a carreira xa se atopaba en pleno corazón da cidade e mentres Anxo Castro se refrescaba, Reyes Estevez aceleraba. Polo casco antigo pontevedrés, un atleta que patrimonio histórico do deporte español, pasaba o ataque. O catalán, aos seus 46 anos, aínda fai gala desa poderosa zancada, coa que logrou 2 medallas nos mundiais e un título de campeón de Europa. Unha das postais máis fermosas sempre regala o paso por diante da igrexa da Peregrina. O ánimo non decaía, alía que a acumulación de kilómetros ia pasando factura nas pernas. Compañía sempre se leva mellor. O movimento de Reyes Estevez foi neutralizado antes do remate da primeira das 2 voltas que había que dar ao circuito. Anxo Castro volvía a marcar a pauta nun grupo que quedara reducido a 5 unidades. Sufrían para non descolgarse José Canda e Carlos Porto. Completaban o quinteto Fernando Rial e Reyes Estevez. O hito inicial da segunda volta, e unha vez que a chuvia desaparecera, pode dicirse que as condicións eran ideais, con temperatura fresca. Saber regular é unha das claves e iso estaba facendo a perfección Marta Prieto, a saltar a primeira posición entre as mulleres e con moi boa sensación síase directa pola vitoria. Adiantar a Beatriz Fernández, a quen agora lle correspondía a segunda posición. As dúas primeiras ían destacadas e terceira colocárase Verónica Bugliot. Unha mínima marxe de vantaxe sobre Andrea Iglesias, atleta internacional e terceira na edición do 2021. Deportistas chegados dende todos os currunchos de Galicia e tamén dende fora da comunidade recibían os ánimos do público. Así que preparados para a batalla pola indumentaria e pola formación, co pelotón da Brilat, que un ano máis foi fiel a súa cita. Esta aventura dos 21 km e 97 metros faltáballe o seu colofón. O fondo adquirido nos adestramentos diarios había que sacalo a relucir a partir de agora. Apuna boa vitoria e a camiño de ser un man a man entre o coruñés Anxo Castro e o convidado de honra Reyes Estevez. Repetindo a estrategia da anterior volta, o catalán buscou marcharse en solitario na zona máis técnica do percorrido. Algúns, en sair da casa, estaban gozando dun espectáculo cargado de emoción. Estevez conseguiu despegarse de Castro, que corría xunto a Carlos Porto. A continuación aparecían Fernando Rial e José Canda. Intentaba controlar Reyes Estevez a vantaxe, pero non se podía relaxar nin o máis mínimo. O de Cornellá de Llobregat sempre se caracterizou pola súa clase e quedou de manifesto que quen tivo, retivo. Sufrindo, indo límite, porque Anxo Castro estaba selle botando en riba, Reyes Estevez resistiu e apuntouse a vitoria cun rexistro dunha hora 7 minutos e 43 segundos. Segundo posto de título de campeón de Galicia para Anxo Castro do Atletaria. Carlos Porto, do club organizador da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, fixo terceiro. O agradecemento polo apoio do público e a foto dos 3 corredores máis fortes. Na conta atrás para meta atopábase Marta Prieto, a do AD Maratón de Madrid, debutaba nesta distancia e non lle puido quedar mellor recordo de Pontevedra. Tras 1 hora, 22 minutos e 19 segundos, acababa o triunfo. A gañadora non optaba ao Campeonato de Galicia e a coroa autonómica recaeu na segunda clasificada, Beatriz Fernández, do atletismo corredoiras. Terceira finalizou Verónica Bugliot. Si a media maratón de Pontevedra, exixente e cativadora. Fun cómoda, a verdade é que o tempo non axudou moito, había bastante vento e choiva, pero bueno,
se vas a ir resguardada, intentaba ir un pouco resguardada aí con os chicos, que a verdade que moi ben, resbalábase un pouco, entón con cuidado de non patinar, no? Con medo aí de facer un traspés, pero polo resto fue cómoda, a verdade que ben. La verdad es que me he encontrado muy bien, he disfrutado, el circuito me ha encantado porque pasa por los puntos más emblemáticos de la ciudad y bueno, yo creo que ha sido una gran carrera. Que la gente se ha volcado con la prueba, aquí hay una cultura atlética también fenomenal y invito a todo el mundo a que venga a Pontevedra y se come fatal, ¿no? Aquí en Galicia, o sea que lo tiene todo, yo creo que se puede hacer turismo, gastronómico, deportivo y la verdad es que la media maratón a mí me ha encantado personalmente. Pontevedra é un modelo en xestión e organización de eventos e a verdade é que estamos moi satisfeitos da participación. O día saliu hoxe un pouco irregular, pero bueno, para os que estiveron correndo creo que foi incluso beneficioso e con unha participación ademais de luxo con Reyes Estévez creo que a media maratón non só que este consolidada, é que é un exemplo a imitar en Galicia e en España. Estamos moi orgullosos de poder colaborar. Enhoraboa a todos os corredores e corredoras, en especial están os máis novos que se incorporaron a este evento deportivo, o cal nos agrada moito que o deporte nazca e crezca desde os máis pequenos. Tuvimos como novedad que la participación de los niños, que la verdad que estamos muy contentos porque vinieron un montón, a pesar del tiempo que hizo, ¿no? Y bueno, encantados de poder retomar la normalidad, ¿no? Ceremonia de podio con Anxo Castro como gañador do Campeonato de Galicia e Beatriz Fernández a raíña autonómica do 2022 no medio maratón. Aplausos para os mellores galegos da xornada e de seguido entregáronse os premios absolutos Marta Prieto, a gran triunfadora femenina, e Reyes Estévez, no máis alto do caixón masculino. Coas imaxes que mellor reflexan a paixón do gran fondo CaixaBank, deixámolos. Moitas grazas pola súa atención e ata a próxima. From engineering, feel no need for any interfering. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even 3 of these? Coming from a space to teach you of the Pleiades. Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a read through.